Os anos 20 son os anos, polo menos en Galicia, de enorme efervescencia. É dicir, son os anos en que moita xente está recibindo de Europa, onde hai unha cantidad de movimentos vanguardistas, sobre todo tamén tradicionais, están empezando a chegar. O que estaban utilizando case todos os artistas e as imprentas na reproducción de estampa múltiple era sobre todo para estampar en revistas e xornais, era sobre todo a litografía. Castelao ten unha concepción de arte que está moi vinculada á súa proxección social e que, polo tanto, un tipo de obra que é reproducible. Entón, aí, obviamente, o grabado ten un papel e ten un sentido. El sabe que o dibuixo é unha arma estratégica para usar. Entón, tamén, cando fai carteles, sabe que ten que facer un cartel seductor para que as persoas se sinta atraída por esa reclamo. Entón, ele usa a arte no sentido de útil, tanto nos debuxos, para que a xente pense e recapacite, como arma política. Usa tamén a arte como unha seducción no deseño, ele é o creador dunha arte propia galega nacional. A JAE nace en 1907, Xan de Forcados é un dos beneficiarios de bolsa, primeiramente estuvo en Estrasburgo, coincidiu con Castelao dun acto por las Irmandades da Fala en Santiago. Este contacto que tivo con Xan de Forcados beneficioulle en gran medida para poder ir primeiramente a Francia, Bélxica e un pouco a Alemania. No caso de Castelao, o que lle interesaba xa nesa altura, no ano 20-21, era unha arte de acción comprometida e que lle permitira difundir a idea nacionalista de Galiza, pois ve como unha forma de poder formarse a beca da Junta. E que beca lle obtén? A beca para formarse en grabado e en reproducción tipográfica e demais. Todos os artistas que a partir de certo momento ven o que está facendo Castelao e ve como as revistas teñen unha produción e unha calidade, porque resulta ter unha calidade donde poden usar incluso hasta 3 cores distintas, porque poden usar 3 matrices distintas e ir estampando pouco a pouco, e a partir de aí todas as revistas pasan a usar este método. En xeral, o libro galego dese momento, son publicacións relativamente modestas, pero moi cuidadas desde o punto de vista visual. Encontramos moitas publicacións que teñen moito interese desde o punto de vista visual. Todos os artistas, despois de Castelao, sempre dixeron que había un tempo antes de Castelao e un tempo despois de Castelao. É algo que decía
Maside, Carlos Maside, algo que decía Luis Seoane, Castelao é un referente para eles, copian o mellor del, sobre todo ese gran dibuixante, máis que o pintor, e sobre todo o seu compromiso político e ético, pois para eles é admirable. Entonces hai unha auténtica veneración dos novos artistas por Castelao e polas achegas que lles trouxo. Hai unha preocupación social e unha preocupación por plasmar non a Galicia folclórica e que era o que se levaba, sino outra. E iso teno claro desde moi pronto. E claro, isto doulle bueno, vehículo para facelo.